Radio Manoplas, dende Colla para o mundo. Mira na roda da vida, vira como unha buxaina. Bueno, pois benvidas a Radio Manoplas. Estamos nun novo programa e, como dicía antes de gravar, o formato de hoxe é distinto. En vez de ser unha persoa, temos a tres. E o primeiro que vou facer é presentar as tres persoas que nos acompañan aquí na mesa. Bueno, podes facer algo de barullo para que saiban que no outro lado hai xente. Bueno, eso que estamos a gravar hoxe, temos público diante, que estamos aquí un pouco aquí na fronte. E nada, están na mesa no micro azul está Sergio Puga, que, bueno, son tres persoas moi queridas. Sergio é un collano de ben, nada, que leva moitos anos traballando no mundo social, traballou en moitos ámbitos, bueno, hai moitos anos traballou xunto a Ana, que anda por aí, e viviu nunha casa de familia con enanos, tras moitos andares volveu a este mundo e agora está traballando no programa de familia, que logo algo falará. Tamén, a ver, isto non é nada endogámico, pero está saindo así. Aquí está Eva Gil Rodríguez, que tamén vive no barrio. Nada, estudou Educación Social, fórmase moito e moi a miúdo en Asella, onde participa. Traballou tamén en casas de familia, fai moitas máis cousas que traballar, moitísimas máis cousas que traballar. Nos últimos tempos está traballando, bueno, nun centro en Ponte Caldelas, que logo igual falamos diso. E aquí está André, que non ten a sorte de vivir... Bueno, André viviches en Colla tamén. Sí. Vive en Colla e agora vive Ponteareas, Mondariz, non? Villasobroso. Nada, André o coñecímonos hai... Bueno, antes estamos a discutir, hai 9 anos. André está traballando nunha imprenta dende hai uns meses. André viviu dende os 5 anos en moitas casas de familia, logo falará tamén diso, coñece moi ben o sistema de protección á infancia desde dentro, en primeira persoa, e tamén a moitas amizades e familia que pasaron por ese sistema. Entón, a idea é charlar ao redor de unha hora, ir facendo preguntas e que vayan respondendo as tres persoas, e logo ao final, se hai algunha dúbida, algunha pregunta, lanzaremos o micro e sairedes por aí. Entón, nada, a idea é xuntarnos aquí, moita xente, eso, agradezo tamén a Morada que nos deixa o espazo para isto, e a idea é desto que está pasando hoxe, eu diría que nace hai 2 veráns, que celebrause en Colla a Escola de Acción Social Crítica Transformadora, bueno, unha escoliña que facemos en Baladre, e o sábado pola tarde hubo un momento no que fixemos algo parecido que pode ser que fagamos hoxe, que era falar sobre as infancias tuteladas e protegidas, non? Ali hubo moitas palabras, hai xente que falou ese día, está Susana, está Cintia, está Eva, que tamén falou, e un pouco seguindo ese fío de mirar para esa realidade de tantos nenos e nenas que viven na nosa contorna en ambientes que non son protectores e que por esa razón teñen que as administracións actuar para ser protegidos. Pensábamos que era importante falar con xente que está preto dese mundo e con xente tamén que ten algo de interese por aí. Entón, a idea é falar, coñecer un pouco como funciona ese mundo, e tamén como comunidade, como tribu, como sociedade, achegarnos a ese mundo para ter os ollos pendentes a esa realidade e ver se os que estamos fora, os que non somos profesionais ou os que non estamos aí no día a día, podemos facer algo, que creemos que sí. Entón, a primeira pregunta sería como para Eva explicar que iso do sistema de protección, que é unha casa de familia, por que os nenos e nenas entran baixo a tutela das administracións, así, bueno, achegarnos a esa realidade. Bueno, pues voulle dar un pouco a volta á pregunta para explicar primeiro que podemos entender por infancias e por adolescencias, que me parece fundamental para poder pensar para que sirve ou que utilidade ten o sistema de protección. Entonces, o
unha das características fundamentais tanto da infancia como da adolescencia é a vulnerabilidade. Todas as persoas somos vulnerables, todas temos a necesidade de depender, de apoiarnos en outras persoas, pero hai momentos das nosas vidas nos que esa vulnerabilidade é moito maior. Un deses momentos é a infancia, non? Cando somos pequerrechas non podemos vivir por nos mesmas, necesitamos de persoas referentes adultas que nos axuden dende alimentarnos ata axudarnos a ser persoas, ¿no? Por eso son referentes, para ter alguén en que mirarnos, un espello donde poder ir dicindo, ir pensando que persoas queremos ser. Isto pasa na infancia sobre todo, pero despois pasa tamén na adolescencia, que é un momento de crise vital na que se deixa atrás esta infancia para afrontar o que ten que ver coa posibilidade de evolución cara a unha adultez. Esta crise nos pon en un lugar de moita vulnerabilidade. Casi estamos adentrándonos nunha posibilidade de autonomía, pero todavía non existe e seguimos necesitando de referentes adultos. Para explicar un pouco, trouxen aí varios libros para explicar un pouco a adolescencia. Trae un libro de dous compañeiros de Asella, que son Ricardo Fandiño e Vanessa Rodríguez. O libro se chama Ser adolescente, transición ao destino, que dicen: la adolescencia no es, en cualquier caso, un proceso determinado únicamente de forma intrapsíquica, de dentro a fuera, sino un proceso social determinado por los avatares relacionales del sujeto con 4 sistemas: el familiar, el escolar, el de los iguales y el macrosistema social. E eles engaden tamén o mundo virtual a día de hoxe. Con isto a mí me parece que está moi ben explicado, que ten que ver que tú non eres adolescente solo por ti mesmo, non solo influe o que tú tes dentro da túa cabeza. Eres adolescente aí, xa está, sino que todas as persoas que te rodean e todo o mundo que te rodea influe en ese momento da túa adolescencia. Entonces, o por qué chegan rapaces e rapazas ao sistema de protección ten que ver coa falta de referentes adultos que lle poidan dar un sostén. Ahora, a casuística, e eu prefiro explicarlo así, pero André e Sergio poden aportar o que consideredes, ¿no? A casuística é moi variada, ¿no? E isto é algo no que insisten moito, pois, por exemplo, Ricardo e Vanessa e outra xente coa que me formo, de que que teñamos a mirada aberta como profesionais, porque hai moita tendencia a veces a cando chega un chaval ou unha chavala ao centro no que traballamos a decir, é igual que fulano de tal, ¿no? Nunca nadie é igual, nunca nadie ten as mesmas características nin a mesma historia de vida. Entonces pode haber múltiples situacións que fagan que un rapaz ou unha rapaza chegue ao sistema. Quería ler tamén de outro libro que se chama Violencias e desamparos, porque ao final a situación dos rapaces e rapazas do sistema de protección está moi en relación coa violencia de un ou outro xeito, non necesariamente unha violencia física, non necesariamente unha violencia psicolóxica, porque a violencia pode ser por acción ou por omisión. E para entender tamén aí un pouco o que supón, no, a tutela para algúns deles, non? Dice que la tutela, o libro se chama, xa dicen, vale, é de Susana Brinoni, Graciela S. Bach y Adolfo Grisales. La tutela se convierte entonces, más allá de la protección, en la mirada que lo reenvía una y otra vez a lo que fue o a lo que no pudo ser en lo familiar. É un recordatorio constante de aquelo que en algún momento fixo crise e non puido ser. Entonces, tamén abrir constantemente unha ferida e unha dor que é moi difícil de conter e de acompañar, ¿no? Así é un pouco o que quería decir. Non sei se vos queredes decir algo máis. Para Sergio, hai pouco te entrevistaron nun xornal da Coruña. Eso, máis menos, cantos nenos e nenas hai en Galicia vivindo baixo paraugas do sistema de protección? Igual
non creo a xente pode ser que pense que vivir no sistema de protección é vivir en grandes orfanatos ou hospicios, non sei. Porque todo o mundo pensa en eso. Sí, supoño que é algo que a través do cine ou de o que sexa sigue aí como moi presente. Nada, explicar máis menos cantos nenos e nenas viven no sistema e como viven, como é o seu día a día, máis menos. Cada ano se publican na páxina da Xunta de Galicia as estadísticas, a última publicada é 2022. Eu teño máis fresca de 2021, pero bueno, no 2021 o que dicen é que hai 2.400 rapaces e rapazas no sistema de protección, a mitade deles, 1.200, en centros residenciais, unha boa parte deles en centros residenciais pequenos, con equipos educativos maravillosos, con educadoras e educadores sociais que acompañan maravillosamente. Pois son casas de familia con hasta 8 rapaces. Quero deixar claro que non quero minimizar o efecto do que suponga institucionalización, para que aínda que eu compartimos algún recurso, non coincidimos no tempo, pero vivemos na mesma casa de familia, o efecto do tempo nun recurso así que non é unha familia, pois non é o máis axeitado para os rapaces. Pero bueno, neste tipo de formato de acollemento residencial, en 2021 había 1.200 rapaces. Na estadística de 2022 baixa de golpe a 800 e algo, me chama a atención o dato, pero bueno, o que se mantén é os outros 1.200 que viven en acollemento familiar. A maioría deles, 3/4 partes, uns 900, en acollemento familiar, en familia extensa, é dicir, avós, tíos, bueno, persoas próximas aos rapaces, que entendo que, bueno, que pode ser a medida máis axeitada cando non é posible, pois manterse na familia nuclear. E únicamente uns cerca de 300 rapaces e rapazas están en acollemento familiar en familia allea, é dicir, persoas, familias que se interesan por la infancia vulnerable e se propoñen para acompañalos. A comparación é violenta. 300 rapaces en acollemento familiar en familia allea frente a 1.200 en recursos residenciais, bueno, pois o interese que temos os que nos dedicamos a isto, mellor ou peor, é cambiar estes porcentaxes. Por resumir, a realidade é que eses nenos que polas razóns que sexan a administración entra nas súas vidas, non, para tutelalos, ou van a casas de familia, non, que son casas maiormente de formato 8 nenos, nenas que viven cos educadoras, casi sempre falo en femenino, educadoras, non? Hai algún centro un pouco máis grande, e logo está moitas en acollemento familiar. Todavía hai moitos centros grandes. Moitas están en acollemento familiar e menos porcentualmente en acollementos de familia de familias que non teñen nada que ver. Está aquí André, que aínda non falou. André é un deses, agora un adulto, pero foi un deses nenos que con 5 anos a túa vida cambiou bastante e creo que foi condicionada. Eso, que lembras? Como foi ese proceso ou por que crees que pasou o que pasou? El proceso fue un poco más violento de lo que voy a contar, digamos. O sea, yo estaba en mi casa, tal, mis padres, todo muy bien, hasta que llegó la policía, cogió, deberían ser como... Era de noche, yo sé que era de noche porque había muchas luces y tal, y cogió a mí y a mi hermana y nos fuimos. Nos llevaron para un centro de... Al principio era de monjas, después volvimos de nuevo para casa. Supongo que mis padres lucharían en ese momento. Después ya fue cuando nació mi hermano pequeño y ya fue el momento que sí que ya me marché definitivamente para un centro. El primer centro que estuve así grande fue en Orense, en la Carballeira, que casi mucha gente lo conoce, y después, bueno, fui dando tumbos de un lado a otro porque, no sé, después de la Carballeira me fui para otro centro al cabo de un año o dos, más o menos, para uno de monjas, que ese fue el peor de todos que estuve,
y ya está. Y después a lo largo de eso me vine para aquí, para Vigo, para los centros que justo estuviste vosotros, en Arela, y bueno, ahí fue la cosa un poco a mejor, porque ahí ya sí que me ayudaron mejor que en los otros centros, no estaban tan, no sé cómo decirlo exactamente, bueno, no estaban tan preparados como para ayudarme, y al ser centros grandes y con muchos chavales tampoco podían atendernos a todos a lo mejor que podían. Igual algunha xente sabe de que está falando André, porque traballa ali ou porque viviu por aí. Como explicaríades que pode ser un día a día nunha casa de familia? Como viven eses nenos e educadores e educadoras nunha casa como esa? Que cosas pasan? Como é a convivencia? Que empece André, ¿no? Yo, mejor vosotros. Mejor vosotros, yo después ya diré. Veña, va, despois a dices tú. Bueno, eu aquí sí que breve, non? Eu, si penso, ahora mismo non traballo nunha casa de familia, ahora traballo nun centro tamén para rapaces e rapazas do sistema, pero que está especializado en saúde mental, entonces é totalmente distinto, ¿no? Pero o meu recordo de traballar en casas de familia é de facer de todo, claro, significa de todo, pues como nunha casa normalizada, ¿no? Por decir de alguna forma, pero con 8 chavales. E, bueno, pues alta intensidade, diría eu, ¿no? Sempre. Tamén é algo, bueno, hai moito de satisfactorio no de estar aí, se aprende moito, moitísimo, é moi complexo facelo ben, porque a relación é moi estreita e as nosas emocións entran moito en xogo no noso traballo, e é moi complexo ser capaz de manterte nunha certa neutralidade, no? E eu diría que si me quedo con algo é que, a pesar de poder parecer unha casa máis ou menos normalizada, o que hai é moitísima dor, no? Porque ao final todos os rapaces e as rapazas están atravesados por historias vitais moi dolorosas, entonces o que se respira, se intenta ter unha vida o mellor posible, ir á escola, bueno, eso que conta André, no? Despois, pero hai moita dor e moito sufrimento con moi poucos recursos, a verdade, eu creo que moi poucos recursos. Sí, coincido, vai a sonar así un pouco, pero canto máis voltas lle damos na casa sobre a nosa experiencia, creo que nos levamos máis cosas das que deixamos. É inevitable, claro que nos fixemos un esforzo enorme, a mí me cambiou a vida, a perspectiva da vida absolutamente, pero teño a sensación de que non éramos suficiente, de que non chegábamos a proporcionar a mirada comprensiva para mitigar esa dor, que eu tamén masticaba todos os días. Aquel sitio tiña que ser un lugar de paso para unha mellor situación. En algunhas ocasións foi posible, en outras non. Teño a sensación de que non tiña as forzas suficientes. Bueno, era tamén un formato antigo no que as persoas que vivíamos ali, bueno, era un formato no que estábamos un par de persoas as 24 horas do día. Entón as forzas chegaban ata onde podían, e iso estaba moi ben pola estabilidade, pero estaba moi mal porque as forzas se esgotaban antes. E teño esa sensación, esas caras destas persoas que ahora son adultas, bueno, quero pensar que lles aportamos, pero non é xusto ter que vivir con outros rapaces que tamén viviron situacións traumáticas moi complicadas. Entón a forma de relacionarse entre eles non sempre era a que merecían. Non sei se así. Despois o día a día intentábamos que fora rutinario, normalizado, pero era un intento, porque ainda que non... Aí voy a darte yo unha... Veña. Que ya veo que ya... No, yo entiendo que sí, que teníais moi pocos recursos, erais 4 personas. En aquella época, cuando yo estaba, erais 4, 2 de mañana, 2 de tarde. Muchas veces no había mucha comunicación. Eso es lo que yo siento, es lo que veo ahora también, porque muchas veces un chaval hacía alguna cosa, sí, a lo mejor se contaba por encima, pero el chaval le daba igual, lo volvía a hacer y volvía a ser grave. Entonces yo lo que intento decir es que sí,
que los recursos eran muy mínimos. Y creo que a día de hoy sigue siendo. Insuficientes. A ver, yo lo veo así, porque veo muchos chavales que conozco y que están en los centros, digamos. Yo a base del largo de tiempo no me he apartado mucho tampoco de los centros, ya que muchos de los que conozco y los que he convivido, casi todos tienen hermanos aún dentro de los centros. Neste momento, nas casas de familia e outros recursos residenciais, hai medios humanos que empezan a ser suficientes, porque éramos unha ou dúas persoas, neste momento hai un equipo educativo que normalmente pues equilibra o número de rapaces. Repito, insuficiente e mal pagado, pero bueno, eso ya no me meto. moi mal pagado para... Sí, creo que todos os sueldos están moi mal. Para o grado de especialización e demais. Penso que de todos os xeitos o que está infradotado é o sistema, porque os recursos, esas persoas maravillosas que están a vivir cos rapaces e que intentan devolver esa mirada que intente reparar o dano que traen os rapaces, ten que ir acompañado por solucións, por propostas, por desenvolver o plan de caso que permita que a estancia sexa realmente un lugar de paso, un tempo, mentre se fai esa reparación do dano e buscar solucións. E aí sí que estamos infradotados. Acabas de nomear algo, creo que André tamén ten a experiencia de ti entraches nunha casa, moitos nenos entran na casa de familia, saen da súa familia biolóxica. En principio, os recursos, as casas de familia están pensadas para que eses nenos se recuperen e, nalgúns casos, fágase traballo coas súas familias de orixe e poidan volver a esas familias, que non sempre é así, ou que, non sei, que vayan a outros centros adaptados ou que vayan a acollementos que, por desgraza, non hai moitas familias aínda que poidan cubrir esa demanda. André, ti viviches en moitas casas. Que lembras do que ti sabías de que ia pasar coa túa vida? Entraches con 5 anos. Algúna vez falei contigo que falabas de que a túa adolescencia non eras tan cookie como agora. No, básicamente no. Pero eso, que lembras da información que ti tiñas? Es verdade que eras un neno pequeno, logo un adolescente, pero ti que sabías do que ia ser a túa vida ou por que eses cambios, non sei como preguntar. En principio las cosas iban bien, entre comillas, vamos a siempre, yo voy a poner comillas en muchas cosas porque no me quiero expandir. Las cosas iban bien cuando entré la primera vez. Después volví con mis padres, eso estaba bien, estaba genial, menos mal. Pero ya después, cuando la cosa empezó a ser un poco más estable, cuando ya pasaba el tiempo, pasaba un mes, 2, 3, 4, y ya notabas que básicamente las visitas ya no eran tantas con tu familia, ya no venía tanta gente. Ahí es un momento que, siendo pequeño, es bastante duro. Ahora prefiero olvidarlo porque no me sentía cómodo. Fue uno de mis momentos más rebeldes también. Fui contra el mundo y contra mucha gente. He hecho cosas que al día de hoy, algunas me arrepiento y otras no. Digamos, lo tengo claro, yo la monja la tiré porque quise. Pero bueno, sí. Hay cosas que sí que me arrepiento, otras que no me puedo llegar a arrepentir porque sé que en mi corazón la siento como era, que lo hice porque tenía que hacerlo y fue porque la gente también se lo buscó muchas veces. Entonces, no sé, yo también, aparte de estar en los centros, también estuve en una familia de adopción. No salió muy bien por muchas situaciones y otras cosas, y después hay tiempo y tal, me expando más en ello, pero bueno, la verdad es que en los centros estuve mucho tiempo y me acabé agotando de estar en el centro y también de estar con los niños, porque muchas veces esto, no sé si llegasteis a verlo, pero muchas veces cuando eres ya más mayor que los otros chavales, los otros se apoyan en esa persona. Llega un momento que en vez de buscar al educador, buscan al chaval más mayor para que, oye, mira, me pasó esto en el colegio, oye, mira, me pasa esto, tal. Yo tengo amigos que a día de hoy lo siento como casi mi familia,
que a día de hoy siguen apoyándose en mí en muchas situaciones. Y claro, de esa manera yo me pongo a pensar, ¿por qué nos llegan a apoyarse en los educadores? Porque ellos estaban ahí para eso. Y ahora lo entiendo. Es más fácil confiar en una persona que tiene casi tu edad que una persona mayor que la sientes fuera de tu ámbito familiar, porque al final y al cabo que vivimos 24 horas y estamos todo el día juntos, somos los chavales. Entonces sí que hubo un momento que mi situación de aguantar, de estar en el centro, como te dije antes, yo me llegó un momento que ya no pude más y tuve que marcharme. Me escapé, fui para allí, volví, bueno, muchas cosas, pero ahí fue un momento que mi cabeza dijo, joder, esto es agotador, y ahora os entiendo. No sé qué más decir, pero... Encho este silencio. O sistema de protección basicamente está privatizado ou concertado. A maior parte dos nenos e nenas que viven nas casas de familia están en prazas que algunhas entidades, moitas entidades sociais, tamén algunhas empresas concursan a unha convocatoria, no, que saca neste caso a Xunta e gañan a praza, e os traballadores e traballadoras son persoal, non son persoal público, senón xente que está contratada por esas empresas ou asociacións. Pero hai unha figura que o Servizo de Protección de Menores, menores, así como en letra mayúscula, que aí sí que traballan técnicos e técnicas que son funcionarios da administración, que a pregunta é: canto condicionan as vosas vidas? Porque as visitas a menores son como sempre moi sonadas ou moi clave de que haxa cambios ou de que non haxa cambios, non? Todos tedes lembranza de falar con menores, eso o sei. Sí, ao final, a ver, o Servizo de Menores son os responsables directos dos rapaces e as rapazas, ¿no? No momento en que a Xunta asume a tutela, teñen asignado un técnico ou unha técnica que a que vai a tomar as decisións. A mí me gustaría intentar pensar máis no sistema que igual en persoas concretas, ¿no? Porque todo o mundo vamos a ter mogollón de casos na cabeza des que esta técnica, madre mía, nunca non conoce os rapaces, nunca os visita, nunca lle pregunta. Hai outras que son moi boas tamén, pero o que me parece interesante é que o sistema está totalmente sobresaturado, que levan moitísimos casos, é moi complexo que poidan ter un mínimo de coidado nos rapaces e nas rapazas, e hai moitísima rotación no sistema. A xente son funcionarios e funcionarias que entran, cambian de posto, entran e salen, e que non teñen unha formación especializada, porque estudiaron psicología ou pedagogía, pero logo non teñen unha formación específica, e se non sabes de isto te vas a perder moitísimo, porque é algo moi específico. Entonces, a mí o que me parece interesante, e tamén aquí aproveito para agradecerlle a Diego por montar isto, é que como sociedade debemos de tomar a responsabilidade de exixirlle a Xunta, en este caso, ¿no?, de exixirlle a administración que se responsabilice do que é seu, igual que se exixe ás familias que se responsabilicen do cuidado dos nenos e as nenas, que a Xunta se responsabilice do cuidado dos nenos e as nenas que tutela, porque ao final son os seus responsables. Quería ler tamén aquí unha cita de Asun Pie, que é unha pedagoga, profe de universidade, pero que aquí escribe un libro que se chama Familias de Acogida, sobre unha experiencia propia. Ela, como nai de acollida, ela non sabía moito de isto cando acolleu, e, bueno, lle impactou moito e decidiu contar un pouco a historia, ¿no? Entonces dice sobre o sistema, dice: la disociación con la que viven los casos muchos profesionales es fruto de una desconexión emocional que responde a la misma lógica del sistema. Mover a los niños de aquí para allá, que é o que contaba un pouco André, ¿no?, y de allá para acá, sin considerar el impacto subjetivo de ese quita y pon en su desarrollo. Entonces, esa desconexión emocional
é como un imposible se se traballa con personas. É verdade que temos que ter un certo cuidado tamén, ¿no? Porque non todo nos pode arrastrar, pero nos temos que ter a capacidade de escoitar e de atender as emocións e as necesidades subjetivas daquelas personas coas que traballamos, porque senón e Andreu repetiu varias veces, non hai escoita, non? En varias ocasións fixtes referencia a non me sentí escuchado ou mis compañeros non se sintieron escuchados, ¿no? Es lo que sí, básicamente no te sientes ni apoyado ni escuchado. Muchas veces buscas un apoyo y no lo tienes, y eso es bastante fastidiado, porque cuando eres pequeño y adolescente también, no tener un apoyo donde apoyarte y decir, oh, tengo a esta persona que me puede ayudar, es muy jodido, digamos. Para mí muchas veces fue muy jodido, sobre todo porque yo tengo 2 hermanos pequeños, que se apoyaban en mí eran ellos también muchas veces en mí. Entonces, cuando tú no tienes la confianza y la forma de apoyarte en otra persona, pues al final eso crea secuelas y crea muchas carencias en muchos sentidos. Yo en la empatía ahora mismo la tengo gracias a situaciones que he vivido, pero si no fuera por el centro no la tendría. Se me permites, as nenas e nenos non votan, e iso se nota no sistema de protección que está inframusculado. Desde a plataforma de organización de entidades pola infancia, APOI, o que solicitamos a Xunta de Galicia, o primeiro que fixemos, en lugar de pedir para estas entidades que nos dedicamos a isto, foi pedir para os equipos técnicos varias cousas, para evitar precisamente o que explicaba moi ben Eva, que a rotación masiva e a falta de técnicos. Creemos que o ideal sería poder doblar o número de técnicos. Ata fainada, sobre todo en Coruña e en Vigo, había técnicos con 70 ou 80 expedientes. Iso é pasar carpetas, como di un técnico vasco, iso é pasar carpetas, non poden atender, dedicarlle un mínimo de tempo. Tomar decisións sin a cualificación necesaria, porque ás veces ni siquiera é posible ter no territorio formacións específicas sobre este tema, e a consecuencia é o tempo. Se toman decisións non sempre as aceitadas nos tempos que non toca. A lei dice que como máximo un neno ten que estar en acollemento residencial un máximo non desexable de 2 anos, e a realidade é grotesca. Básicamente sí. A realidade é grotesca. Foi no teu tempo. Antes me comentabas, se me permites, que pasaches a maior parte da túa minoría de idade en centros de menores. Sí, en centros de menores, casi prácticamente pasé toda hasta los 16, que fue el momento de mi decisión de marcharme, y pasé prácticamente todo ese proceso en centros de menores, a no ser el año y pico que estuve con la familia de adopción, el resto pues en centros de acogida y tal. También conozco mucha gente que ha pasado mucho más tiempo que yo. Digamos, tengo amigos que han pasado, creo que el que más tiempo ha pasado tenía 3 años y hasta los 18, y aún así a los 18 fue para el mentor. Para el mentor, exacto, gracias, Diego. Para el mentor. Y hasta los 21 no se marchó de allí. Digamos, que ese proceso es muy, muy largo. André, antes falabas da adopción. Creo que entra neste momento. A idea é que os nenos estén un tempo para ser coidados e buscar un mellor lugar. Nalgún momento pensouse que para ti, pénsase que para moitos nenos a adopción e tamén o acollemento hai diferencias, e creo que Sergio tamén anda moito aí con eses debates. Pensaron que a adopción era unha boa saída para a túa vida. Levabas moito tempo en centros. Que lembras daquilo, como foi, bueno, tamén para Sergio e Eva, que pensades que as vidas en familias máis alá das casas de familia pode achegar que non achega unha casa de familia, non? Si puedo empezar yo. Hombre. Vale. Yo cuando me fui con la familia de adopción fuimos los 3 hermanos, digamos. Yo, mi hermana y mi hermano pequeño, y la verdad es que la Xunta no lo hizo nada bien. Básicamente
problemas, mi hermana tenía problemas, yo tenía problemas y mi hermano pequeño también tenía problemas. Muchos de los problemas que teníamos, yo sobre todo era impulsos agresivos, me peleaba mucho, cuando no tomaba medicación pues podía reventar por cualquier lado. Demonio en Tasmania, ¿no? Aún peor, creo. Yo he tenido muchas peleas en el colegio a causa de falta de mucha ayuda, sobre todo por la Xunta, no por el centro. Yo no meto el centro, yo digo la Xunta de menores. La tutora legal mía, yo recuerdo verla 2 veces. Y la segunda fue para cantar a los 40. Y ahí ya tenía 13, 14 años. Pero yo creo que no se acercan nada a ellos. Ellos no, prácticamente no miran por los chavales. Eso es la sensación que me dio a mí mientras yo estaba. Y después que el centro tampoco, de aquellas tampoco ayudó mucho. Tenía que haber dicho y haber hablado más con los padres y pararse más en visitas, en cómo poder ayudar a esa familia, porque yo, a día de hoy, mi hermano se fue con otra familia de adopción y esa familia de adopción fue pésima. A día de hoy mi hermano tiene 22 años y tiene muchas carencias, ahora mismo está contra el mundo y se pelea contra todo y eso fue problema de no tener un seguimiento con la familia de adopción. Y eso lo noté con muchos más chavales que han sido adoptados y la adopción tampoco salió adelante y han vuelto para el mismo sitio. Eso tendría que tener unha explicación lógica. Déixame facer isto. Eu non sei se o recibiches ou non, pero te pido perdón no nome da do sistema. A mí ahora ya non me importa. Sí que, bueno, o mellor necesito eu. Sí, no, pedirte perdón no nome do sistema de protección, porque isto que estás a contar, que a mí me revolve, e supoño que ti máis. No, yo la verdad es que ya lo he pasado tan mal en otro momento que esto a mí es como algo muy fácil y muy sencillo. É a historia de moitos rapaces e rapazas e non é xusto, repito, non é unha postura sin máis. Pídoche perdón no nome de moitas persoas que nos dedicamos a isto e que por falta de medios e ás veces por falta de saber, pois non fomos quen de tomar boas decisións. Yo te agradezco que lo digas, pero tampoco hace falta. Nada, te lo digo. Que nos últimos tempos estás falando moito de acollemento, pero tamén da adopción, sobre todo porque traballas ou estás moi cerca de Manalla, non? Que é unha entidade que aquí en Galiza está falando moito da adopción e dos atrancos e das dificultades que teñen moitos nenos e nenas que pasaron, sobre todo, pola adopción, tamén por acollemento, non? Ou polo sistema de protección. Tanto a adopción como o acollemento son dúas medidas maravillosas, son medidas de protección á infancia. Non se trata de elixir entre unha e outra. Cada rapaz ou cada familia, bueno, pois terán unha medida de protección ou outra dependendo, pois eso, das súas circunstancias. O que temos que ser conscientes é que neste momento en Galicia, ou como familia, ou estás nunha lista de adopción ou estás nunha lista de acollemento, cousa coa que moitas de nós non estamos de acordo. E hai comunidades autónomas que sabedes que as comunidades autónomas son as que teñen as competencias neste ámbito. Hai comunidades autónomas como Madrid ou País Vasco que teñen superado estes compartimentos estancos que non teñen ningún sentido. Cando unha familia se achega a adopción, normalmente non se lle fala da posibilidade de acollemento familiar. Repito, non se trata de que unha sexa mellor que outra, son medidas, bueno, pois diferentes, pero as dúas teñen que partir do interese superior do neno ou nena. A realidade de Galicia é que hoxe en día hai 400 e pico familias que queren unha adopción, que levan esperando 7, 8, 10 anos e o que demandan maioritariamente son nenos moi pequenos, no tramo de idade de 0 a 3 anos. E por outra banda, a realidade, por outro lado, é que os rapaces necesitan unha medida de protección, a maioría deles necesitan un acollemento familiar porque ben técnica ou legalmente é a posibilidade mayoritaria, e a maioría destes rapaces son maiores de 7 anos ou pertencen a algún tipo de minoría étnica ou veñen de outros países, pertencen a un grupo de irmáns, teñen diversidade funcional de algún tipo ou veñen rebotados de adopcións ou acollementos familiares.
como se diría en términos económicos, a oferta e a demanda non casa. Tal vez o primeiro que teríamos que facer é explicar á sociedade a medida de acollemento familiar. Onte foi o Día da Infancia, non? Igual compre poñer no centro a infancia, non os dereitos de pais e nais de querer ser, non? Tamén creo que a medida de adopción non está ben explicada. Porque, sí, repito, porque repito que é unha medida de protección á infancia que cumple ademais un desexo de convertirte en nai e pai, perfecto, sempre cando o primeiro este salvagardado. Eu quería introducir un cuestionamento aquí. A ver, entendendo que a día de hoxe a mellor posibilidade para rapaces e rapazas é poder ter unha familia, ¿no? Porque efectivamente, como decía Sergio, ¿no? E como explicou tamén André, vivir durante moitos anos nun centro é algo que o que fai é revictimizar, incrementar o sufrimento, ¿no? E o dano nas persoas, pero é o que penso é se a familia é suficiente en estes momentos e sobre todo de cara ao futuro. E explico. A familia nuclear se sustentaba nunha sociedade na que a vida comunitaria tiña un peso maior, ¿no? A día de hoxe a vida comunitaria apenas existe aquí donde estamos, ¿no? En outros lugares é distinto. Fomos cara a unha sociedade tremendamente individualista, donde cada quen vamos mirando polas nosas vidas e facer vida comunitaria é un acto de activismo, en realidade, ¿no? Son casi casos contados. Entonces, o que me pregunto é, porque para poder soster unha familia nuclear necesitas do apoio na comunidade, ¿no? Cando éramos pequenas, se o noso pai traballaba e a nosa nai se marchaba a compra, nos deixaba cuidados das veciñas, ¿no? E eso supuña un apoio, tamén un apoio na educación, porque había moitas máis adultas que podían servir de referente para os rapaces e rapazas. A día de hoxe eso está casi non o vemos. Entonces tamén é necesario e complexo pensar en un mundo no que non todo xire ao redor da familia, porque quizáis non sexa a salvación tampouco, non? Suficiente, queres decir? Sí. A ver, claro, estou falando da posibilidade de imaginar, non? E non é algo no que vivamos, porque a día de hoxe seguimos moi enganchadas a vida familiar, nos guste ou non nos guste, se esa boa ou mala a nosa familia, ¿no? E entonces, bueno, eso é o que vivimos, pero bueno, a vida tamén e a forma de relacionarnos pode facer unha evolución, e quizáis eso é algo que nos temos que plantexar, porque se seguimos poñendo o peso do cuidado dos nenos e nenas na familia únicamente, non digo acabar coa familia, ¿no? Pero que únicamente este aí, quizáis non sexa, como moi ben diceches, suficiente para facelo. Sí. Vaya, me encanta. Esta noite vou llevar voltas. Tes toda a razón. Mira, eu utilizo monecos para explicar, aquí xa o fixen nesta mesa 2 veces, para explicar o sistema de protección e facer un chamamento á sociedade. E utilizo, non sei se bichedes o Rei León, utilizo a Rafiki, que levanta a Simba, para explicar, facer ese chamamento á sociedade. Vamos a cuidar del entre toda a tribu. E un mensaxe maravilloso. Pero, querida Eva, xa nos costa atopar familias que queran seguir profundizando e facendo unha mirada consciente sobre as necesidades da crianza terapéutica. Non quero pensar no que ten que ser, bueno, e ademais os apoios que tes, que sí que o facemos, que as familias conten con apoios é unha garantía de que as cousas vayan a funcionar, e non deixar simplemente a vontade a manifestar que eu quero vivir con rapaces. Iso non vai ser suficiente. É necesario un apoio técnico, como moi ben explicaches, é absolutamente imprescindible. Precisamente unha das grandes diferencias do acollemento familiar con respecto á adopción, a non ser algún tipo moi concreto de adopcións, ten que ver con ese apoio técnico.
Bueno, pois son cosas que están aí e que están a ocorrer en outros territorios e que aquí queremos incorporar, pero repito, o músculo da infancia en desprotección, polo menos en Galicia, é moi feble. É necesario incrementala entre todos. Bueno, pois no momento no que a infancia se convirta nunha prioridade nesta sociedade será posible. E cousas como as que comentas, pois o mellor, pois... Bueno, tamén se trata de exigirlle a administración que ofreza todo isto do que tú estás falando, ¿no? Si as familias non teñen apoio, é moi complexo. Entonces, a veces non se trata de que ese apoio veña da nada, sino que veña do que é noso, e o noso é o sistema e a administración. Son os nosos cartos, ¿no? E ao final que estén aí. O que pasa que, e isto sabemos ben, ¿no? Os rapaces e as rapazas non contan moito, e como tú ben dixeches, non votan. Entonces é moi fácil que aí non vayan tantos cartos, ¿no? Entonces, bueno, é necesario totalmente de acordo. Está impresionante. Vou dar aí un cambio. Pensaba antes, escoitando a Andrea, moitos mozos e mozas, que viviches ti e moitos cunha especie de reloxo no que ti sabías que cando ías facer 18 anos para moitas que podo sacar o carné de conducir, que tampouco é unha cousa un pouco tola, ¿no? O podo beber sen problemas, pero para os nenos e nenas que están no sistema de protección, facer 18 anos é ala, guapo. Básicamente a sí. vivir. Llega un momento que cuando ya tienes... Yo, fue un poco antes, yo cuando ya tenía 14 ya estaba pensando, hostia, 4 años para cumplir los 18, ¿qué carajo voy a hacer yo de mi vida? Ahí fue un momento que yo ya, como dije antes, me escapé del centro a los 16 porque tampoco la persona que estaba en el centro, yo le me decía que yo no quería seguir estudiando, que quería acabar la ESO y ponerme a buscar o un trabajo o hacer algo para irme al sector laboral. Pero tanto esa persona como las otras 3 personas que había allí, bueno, perdón, 4, porque de aquellas eran 5, tanto esa persona como las otras 4 no le salieron de las narices, entonces yo me tuve que fastidiar y coger y marcharme, porque llegó un momento que o me marchaba o reventaba contra ellos. Entonces preferí marcharme, no vaya a ser que hiciera una escabechina por allí. Fago outro apunte. Os nenos e nenas que con 18 anos saen do sistema de protección viven nas mesmas penurias que vivimos o resto de persoas. Un mercado de vivenda con prezos inalcanzables. Sobre todo ahora, porque acaba de subir los un mercado laboral marcado pola precariedade, pola temporalidade, que para aquelas que non teñen apoios ou rede de apoios, non falo de familias, senón falo de apoios ou aforros, é unha tolemia. E eso padecen con especial crudeza os rapaces que saen de aí, pero tamén outras moitas persoas e outras, todo o mundo padecemos iso. É verdade que cando faz 18 anos saes, hai algunhas alternativas, non? Algunha, a máis coñecida por aquí, o mentor, que te permite estar, creo que 2-3 anos. Yo creo que son 2 años primero en uno, que es el mentor, y después el asistido, que creo que puedes estar otros 2 años. Si no me confundo, ahora no estoy muy seguro, porque yo eso lo toqué muy poco. Esos son programas de transición, ¿no? Que para esos nenos e nenas que... Digo nenos e nenas porque son nenos e nenas que saen de aí, teñen acompañamento profesional, algo parecido a vivir na casa de familia, pero xa con máis liberdade, máis autonomía. E outras entidades tamén teñen programas parecidos como a ese, pois ser aldeas ou, non? Algúns programas. Sí, pero que ademais do tema de vivenda traballan o tema da incorporación laboral, é dicir, manteñen no posible convenios con algunha empresa e intentan favorecer a incorporación laboral destes rapaces e rapaces. E unha pregunta que tiña para André, pero tamén para as que estades aquí diante de nós, e para Eva e Sergio, se ti lembras ou recordas algunha educadora ou educador que pasara na túa vida, que algún elemento, algunha acción, cousas que fixera ese educador e educadora que ti realmente lembres con agarimo, que lembres que te viñeran ben, digo, por buscar pistas de xente que estades a traballar aí, que podemos facer para axudar ou acompañar con efectividade a eses nenos e nenas. Algún lembrarás?
A ver, son muchos. Pero sí, tengo muy buenos recuerdos sobre todo de Maite, que fue una de las educadoras que más quise y a día de hoy le tengo un gran aprecio. Después tuve a Ángel Martínez, que es uno de los directores de Faiben, que bueno, que en su momento dado intentó ayudarme, pero creo que no lo hizo de la mejor manera que pudo. Y la verdad es que ahora mismo casi no lo puedo ver porque le tengo un asco bastante grande. Eran cosas positivas. Sí, no cojones. Yo digo todo lo que hay, malo, bueno y tal. Pero sí, la verdad es que tengo muchos recuerdos buenos, sobre todo del primer centro que estuve aquí en Vigo. Sobre todo con Maite, Monse también, Mónica también tuve muy buenos recuerdos. Me acuerdo mucho de ir sobre todo a las pistas de baloncesto de ahí, de Samil, sobre todo muchas actividades que me apuntaron, que me encantaron, la verdad. Me apuntaron a fútbol, yo jugaba mucho, y me venían a ver los partidos, natación, todas esas actividades, pues sí que tengo muchos buenos recuerdos de que ellos sí que me ayudaban y me apoyaban en ese sentido de que si te gusta algo, hazlo porque te viene bien. Y también porque te agota y te vas para casa Trucos. Eva, Sergio, que levades moito tempo por aí e tamén coordinando a persoas que están nesa tarefa, que cousas pensades que son indispensables para a tarefa de estar cos Andrés pequenos e con outros máis? Que empecé ahora. Pois mira, o teño así máis ou menos fresco. Nesa intención de reparar o dano, creo que o primeiro que temos que aportar é seguridade as educadoras e educadores, intentar que os rapaces sintan que se lles quere non polo que fan, sino por quen son. Isto é moi fácil de decir e non é sempre é fácil de facer. Temos que facerlle sentir a súa valía, algo do que dubidan absolutamente porque desconfían da adultez e teñen medo dese crecemento e algo complicado. E en moitos sentidos tamén temos que darlle sentido á súa vida e axudarlles a entender que eles non teñen por que sentir a culpa, a vergoña do que todo ocorreu, o que ocorreu na súa vida. E bueno, nese sentido hai medidas que teñen que ser coherentes para que podan sentilo. É dicir, unha das cousas que seguimos a facer, aínda que vamos mellorando, é que non desaparezan os afectos. Me vou dun centro residencial para unha familia acolledora, depois dunha familia acolledora a unha familia adoptiva. Pois esas persoas se poden manter, eses afectos poden seguir, porque eres importante para esas persoas. E darlle unha narrativa coherente fai que co tempo, o tempo é unha palabra moi importante cando que falamos deste tema, pois axude pouco a pouco a entender e a crear unha identidade válida, porque esta parentalidade social que estamos a tentar e cada vez que lle dou voltas ao que acabas de decir da comunidade, pois repito, esta noite lle darei máis voltas e mañán presentarei algún tipo de proxecto, de proposta que sí, é certo, temos que darlle forma que estes rapaces podan dormir tranquilos, podan sentir que son persoas válidas, que poden emprender a vida. Enganchando co tema que falamos da chegada da vida adulta, é moi complicado. Con 18 anos, a edade de emancipación son os 30 e algo. Con 18 anos podes sentir nese momento que te vas a comer o mundo te vai a comer a ti. Sí, a ver, yo te aseguro que a mí me comió... En canto enfermas de maioría de idade... A mí me comió, pero a base de bien. É algo repetido. Pois esa labor das persoas que acompañamos estas infancias vulnerables ten que ser un pouco unha mezcla disto que acabo de... Yo te voy a decir una cosa. El último no fue el último centro que estuve, pero sí que fue el que más prohibición estuve. Y sobre todo porque yo me llevaba muy bien con mi madre adoptiva, que a día de hoy sigo llevándome muy bien con ella y vivo en su casa ahora mismo. Pues en ese centro me prohibieron muchas veces ir junto de ella, visitarla, hablar con ella. Y para mí ella fue un gran apoyo, sobre todo en mi adolescencia. Llegó a ser un gran apoyo, muchos consejos de los que me dio y muchas veces me ha dado capotes de
esto no se hace así y esto hay que hacerlo de esto, ya te digo que me prohibieron muchas veces ir a junto de ella y tuve muchos problemas a causa de ir a junto de ella que me diera, yo qué sé, pues un día voy a junto de ella, mira, yo quería comprarme alguna cosa y me diera dinero y yo llevara esa cosa a casa, era un problema muy grande, y que ella me regalara cosas aún era peor aún. Y después que gente de a mi alrededor, de cuando estuve con esa familia de adopción, que mandaba regalos al piso y esos regalos nunca aparecían, te aseguro que eso es un golpe bastante grande. Cuando yo me marché de allí y lo supe, fue cuando te digo que le cogí mucho asco a esa persona. Entonces llegó un momento que dices tú, ostras, ¿cómo pueden prohibir que te sigas relacionando con esa persona que te hace bien? Bueno, por esta razón antes te pedía perdón. Non é unha cuestión persoal, é unha cuestión da comunidade. A comunidade pediche perdón. O único que te podo decir é que ás veces cando se toman decisións neste contexto que estamos a describir, pois non é doado e é fácil cometer erros. Bueno, repito. Sí, eu con respecto a eso, bueno, me parece super interesante o que estáis introducindo dos afectos, porque ao final é que sin afecto é moi complexo poder vivir, non podemos sosternos na vida sin ter afecto, sin recibilo, sin poder dalo, ¿no? Fainos moitísimo dano. E entonces, que pasa cando entramos en relación como profesionais con rapaces que están con tanto sufrimento, ¿no? Que as nosas emocións tamén se ven totalmente invadidas, porque tamén temos ou non temos ningún afecto, como leía antes o que decía Asu, non nos poñemos en ese lugar, somos técnicas e aquí nada me importa e aí non nos estamos facendo ben, ou se non vamos a xogar tamén coas nosas emocións. Entonces a mí me parece fundamental que ademais de todo o que tú dices, Sergio, que son cousas claves para o traballo, pero para poder facelas ben temos que coñecernos a nos mesmas, temos que traballarnos, temos que recoñecer os nosos erros, as nosas limitacións, e para eso necesitamos acompañamento tamén de outros profesionais, cada quen no formato que sexa, ¿no? A nivel de supervisión, terapia, o que sexa, pero algo que nos axude a comprender quenes somos e por que a veces nos están afectando cousas que nos van chegando dos rapaces e das rapazas ou de outras persoas coas que traballemos. Outro día, precisamente nunha pregunta que me facía Diego, eu lle devolvía que o que depois de moitos anos de práctica profesional, creo que o que pode devolver é que o máis profesional para min é devolverlle os afectos aos rapaces. Devolverlle non é a palabra, regalar os afectos aos rapaces, primeiro porque o merecen, evidentemente, pero porque é a ferramenta válida, e non atopo nada máis profesional que isto. É dicir, me parece unha barbaridade esta cuestión de escaparse da afectividade para facer a práctica profesional. As persoas que estamos en contacto con estas infancias, é que é a ferramenta básica. Bueno, non sei, boto a vista atrás, e cando non estás preparado para facer algo así, coincido, hoxe pola mañán estaba en sesión de supervisión con outras profesionais máis expertas que te devolven, te suxiren, te sosteñen. Bueno, pois sí, ten que ser así, pero para iso necesitamos un contexto profesionalizado, dotado económicamente, bueno, e de momento pois estamos crecendo, pero aínda non estamos na medida de que outros colectivos sí están. A ver, yo ahí sí que, yo sé que intentáis lo mejor posible y ayudar a los chavales, dar afecto y eso me parece genial, porque la verdad muchas veces hace falta y cuando no hace falta es cuanto más. Y yo la verdad ahí sí que tengo muchas carencias en eso. Yo no doy prácticamente afecto a nada, digamos, no tengo mucho cariño a casi nada, digamos, tengo 5 o 6 personas que son las únicas que sí que le puedo llegar a demostrar cariño, pero después con intentar ser más amable o tal, eso ahora lo hago porque he crecido, pero antes me costaba mucho, digamos, sobre todo cuando conocí a Diego. Cuando conocí a Diego, que fue en el momento fue vulnerable para mí, yo ahí estaba en unos momentos más bajos de mi vida y
y no sabían ni lo que era dar afecto y tampoco cómo recibirlo. Entonces yo entiendo que llega un momento que tanto afecto y dar tanto ese afecto a vosotros puede llegar a agotaros mental y físicamente. Non é esa a cuestión é que as nenas e nenos que viven estas situacións merecen, independentemente das súas condutas que veñen derivadas de adversidades que non te vou explicar porque nas terías que explicarte a mí. Sí, bueno, ya. As persoas que lamentablemente vivichedes esas situacións merecedes a ferramenta básica de traballo que é un afecto consciente, unha mirada consciente por parte das educadoras e educadores, e plantexar seguridades, os límites é unha forma de dar cariño. Quero pensar que parte da túa dor ten que ver con iso e, bueno, no, me gustaría... La verdad es que yo en ese sentido no tengo tanto problema. Yo los límites sabía cuál era el límite de un educador y cuándo no. Digamos, yo nunca nunca me he pasado... Eu falo máis dos límites que hai que poñer ás veces as nenas e nenos e que non son fáciles de comprender. No, eso también lo hacen los padres. Digamos, eso... Quieras o no, eso es una forma de demostrar a ese niño, claro, y de que hay unos límites que de aquí no se pueden pasar. Claro. Entonces, párate aquí, reflexiona y tal. Eso lo entiendo de sobra. Después lo que no entiendo son otras cosas que ahora mismo si me pongo a pensar, pues son bastante escadentes. No sé cómo decirlo, suave sin pasarme. Está bien así. Para ir encamiñando o final, que dixemos máis menos unha hora, creo que debemos de andar por aí. Algo que tiña por aí escrito creo que unha idea importante é que este é un tema complexo, non? Que o sufrimento que padecemos as persoas xenera moita complexidade. É importante termos cerca a boas e bons profesionais, pero isto como case unha pregunta para o resto. Pareceme irresponsable deixar só en mans de profesional ou orientar cada vez máis a atención de moitas realidades en mans de profesionais, porque a saúde nosa non só depende dos médicos, senón depende de temas tanto estruturais como, non sei, como de outras persoas, o mesmo que a educación, non é unha cousa dos profesores. Sei o que é difícil e animo a que pensemos que tipo de relación podemos ter con estes mundos dos que estamos a falar aquí. Estes nenos xogan cos nosos fillos e os temos, van aos centros de saúde, van a xogar o fútbol, non? Están por aí, algúns acaban mal. Eu creo que temos que ser conscientes de que lle vaya mal a alguén, especialmente que lle vaya mal os pequenos da nosa sociedade, non é un problema deles, senón é un problema de todas, e que busquemos a vos profesionais, por suposto, pero tamén medidas que nas nosas contornas ou na nosa vida poderemos, non, facer. Non sei, eso para rematar, como a verdade é que aquí estamos respirando así como, non, é todo como bastante denso e ás veces así sufrido. Eso, ti, André, tes moita relación con moitos rapaces e rapazas que andan por aí, sí, e estades facendo moitas cousas. André hoxe falou de moitos sufrimentos, pero cos case 30 anos que tes, sigues tirando para adiante. Coñeces a moitos rapaces e rapazas que andan por aí tamén para, sí, para adiante, ¿no? Muchos que a día de hoy siguen tirando para adelante y otros que, bueno, que lo han intentado pero no son capaces de conseguirlo. E o vosso xeito facedes comunidade, digo que creades grupo, non? Entre, non? Sí, tedes relación, tedes rede de rapaces e rapazas que pasastedes por aí. Sí, sobre todo, a ver, cuando, como dije antes, cuando eres mayor es cuando más se te apoyan en ti. Yo sobre todo, todos los chavales que a día de hoy tengo más relación son chavales que estuvieron conmigo y eran 3, 4 años menor que yo. Después, bueno, los mayores les perdí un poco la pista porque ya eran mucho más mayores que yo. En aquella época, los mayores que estaban conmigo en el centro, pues ya me llevaban 6, 7 años, entonces ya perdí mucho el contacto con ellos. Pero los que eran menores que yo, sí, sigo teniendo contacto con ellos y con hermanos de ellos también, y bueno, mucho... La pregunta sería... A palabra se atribuye así un pouco hippie, pero
Non sei se a mellor, pero bueno, a idea é máis alá das familias ou da comunidade, como cada quen que busque a palabra que lle guste máis, pero eso, como podemos ampliar ou como crear iso, atendendo tamén que as familias nucleares ou as familias cada vez son algo máis trapalleiro. Sí, básicamente yo no tengo un ámbito familiar que digas tú, esta es mi familia, no. Básicamente mi familia son muchas más otras personas ajenas a mi familia de sangre que mi concepto familia máis de sangre. amplio. En o que cada quen pense que é familia para nós, familia desa que te ven ben, non? E como nesta rotura podemos crear algo tamén, non? Que nos sirva non só para os nenos e nenas que están no sistema de protección, senón para os alumnos dos alumnos e alumnas das coles que están sufrindo moito, bueno, para moitísimas persoas que están a sufrir por unha sociedade que antes creo que falaba Eva, do individualista, non? E a illada que creo que todas padecemos esas formas de vida, non? Non sei se Sergio, ide pensando, se alguén quere preguntar o rollo que tedes que subir aquí porque hai que coller o micro, entón, se alguén quere que vaya pensando que se vai ter que levantar. É unha forma de asustar. A mí non é para animar, non para a mí veñen dúas cousas á cabeza. Aquí hai xente representante de Manaya, antes falamos de Manaya, e Manaya tamén ten a Manaya Moza, e unha forma de aglutinar a rapazada que pasou polo sistema dunha forma ou outra. Esa identidade reivindicativa está aí, rapaces e rapazas, pois repito, que pasaron polo sistema, que foron adoptadas, que foron acollidas, e bueno, están a desenvolver proxectos moi potentes e moi chulos, e que nos sentimos bueno, pois recoñecidas e orgullosas. Aínda que despois falemos do comunitario, eu collo o micro e fago un chamamento. O acollemento familiar é unha medida maravillosa, hai moitos formatos de acollemento familiar, sei que é unha medida que interpela moito, porque te sitúa que di de min si dou un paso ou non o dou, pero tamén dicir que, os adolescentes que antes falábamos deles parecen os grandes no Estado, sin embargo son a gran maioría de rapazada que precisa dunha medida de protección. Hai formatos maravillosos para ser familia de referencia de rapaces en fins de semana e períodos vacacionais. Sin isto, eses rapaces non terían ninguna experiencia de tipo familiar, co triste que iso é. E hai outros rapaces que son plenamente conscientes da súa situación e están preparados porque fixeron unha reparación do dano e están preparados para unha convivencia plena. Repito, como dixen antes, que hai centos de nenas e nenos e adolescentes que precisan dunha medida de protección, e hai programas e profesionais que poden acompañar esas situacións, co cual animo polo menos a coñecer. En ese coñecer, se non se dá o paso como familia acolledora, pois tamén a entablar conversacións e a non deixar nun aspecto superficial o que coñecemos sobre esta medida, senón a profundizar e a ser coñecedores, e así poderemos montar ese proxecto comunitario para... Acabo de deixar aí a... Si lo montáis, contar conmigo tamén. Eva, algunha palabra para rematar ou André? Non sei, bueno, é que é complexo, esta última pregunta que fase é moi complexa. Eu creo que isto que estás facendo, no? E escoitar os rapaces e rapazas, os adultos como André, tomar conciencia de que esta realidade existe como sociedade e asumir que a interdependencia forma parte de nós e o coidado tamén, no? Sexamos pais, nais ou non nos sexamos, debemos de coidar de alguna forma. Andrés, este lío no que estás metido aquí? No, yo ya me meto más en mergenar que ya, bastante hecho. Bueno, un aplauso e logo... Dicía, non sei se hai alguén que ao fío do que se falou aquí que lle apeteza ou lanzar unha breve reflexión ou algunha pequena pregunta. Pois senón logo tamén podemos seguir falando sen micros e máis así informalmente, que é o que só acostuma a funcionar mellor, pero bueno, se alguén un jamón, yo hablo máis. Se alguén ten algo que ir a dicir que non pode dormirse en el, pois é o momento, ou algunha cousa aí que lle quedara no aire. Esto, ¿ves cómo la solución? Es más fácil hacer las preguntas antes
¿Sabes por qué? Porque cuando lo hice en el instituto era mucho más fácil, hombre. A ver, por favor, alguna pregunta seguramente algunos tengáis como para decir esto me interesa más, esto menos o algo parecido. Podemos facer un dúo cómico. Igual nos explica. Yo soy capaz, ¿eh? Sí, eu tamén. Nada, se non hai fallo. Quedamos aquí. Agradecemos agradecemos. Agradezo que esteades aquí escoitando, vindo a pasar aquí un xoves para falar deste tema, e a Sergio, a Eva e a André por contar así cousas importantes para os tres. E nada, pois un placer. E nada, moitísimas gracias. Gracias a ti tamén.